Desde Ouro de Galicia salda unha débeda histórica con milleiros de mulleres de migración que abriron camiños para as xeracións seguintes. A emigración galega foi a protagonista desta edición das Medallas de Galicia. 4 mulleres descendentes de galegos que marcharon hai décadas recibiron a máxima condecoración que concede a Xunta de Galicia. Gloria. Sí, 4 mulleres, Claudia, Carla, Camila e Beatriz, que viviron a maior parte da súa vida fora, pero que nunca deixaron de sentirse parte de Galicia. As 4 destacaron a emoción e a honra que lles produce este recoñecemento, unha homenaxe, dixeron, a todos os galegos que emigraron. Neste sentido, Alfonso Rueda asegurou que as medallas de ouro deste ano selan unha débeda histórica con todas as mulleres da emigración. Rueda afirmou que a historia de Galicia non pode entenderse sen a diáspora. O presidente da Xunta dixo que na Galicia de hoxe, na que cabe todo o mundo, emigrar xa non é un sino, senón unha opción. 4 mulleres descendentes de migrantes galegos reciben a Medalla de Galicia por seren exemplo de integración e superación e proxectar o nome de Galicia polo mundo co seu talento e traballo, como a empresaria hoteleira na Arxentina, Claudia Álvarez, ou a fiscala de menores en Suiza, Beatriz Gil. O galego non emigra, fai as maletas e leva a Galicia con el. Ata hoxe, unha das preguntas máis complicadas para min segue sendo: ti, de onde és? Sentimento que comparten a odontóloga no Brasil, Camila Fernández, ou a xornalista venezolana e residente en Miami, Carla María Angola. Aprendí a amar a Galicia hondo, a través de las lágrimas de mi madre cada vez que cantaba los versos de Rosalía. Nunca tuvo que enseñarme lo que significaba la morriña. A emigración, lembrou Alfonso Rueda, marcou a nosa identidade, as nosas cidades, a nosa economía e as nosas familias. Os galegos de aquí e os do exterior, dixo o presidente, seguirán traballando por unha Galicia universal. Nun concerto internacional tan marcado neste momento por barbuconadas, polo uso da forza, Galicia ten que seguir persuadindo co seu poder, o que temos, o dos argumentos, humildade, traballo, o sentidiño. A artista galego-arxentina Belén Tajes puxolle a música o acto.